Seguimos con máis asuntos. Artesáns de orixe galega están a promover algúns dos nosos instrumentos tradicionais na Feira de Lutería de Bos Aires, organizada polo goberno arxentino e que une cada ano os mellores profesionais do sector. O Centro Cultural Kirchner de Bos Aires abre as súas portas para recibir os 60 mellores artesáns do país na Feira de Lutería que organiza o goberno arxentino. Un evento no que podemos atopar algúns dos nosos instrumentos tradicionais máis emblemáticos feitos aquí no país aos mesteirais de orixe galega. Pandeiros, tarrañolas, tambores ou frautas son algúns dos instrumentos construídos artesanalmente polos mestres galegos que expoñen nesta Feira de Lutería. A profesión con moita pegada na Argentina e onde os galegos desafían a distancia e a falta de algunhas materias primas cunha dose extra de creatividade. Uno es autodidacta, utilizamos lo que tenemos a mano, hemos inventado nuestras herramientas para poder fabricar lo que no podemos traer de Galicia. Un traballo minuco que transportar os amantes da música a outras realidades, como o Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago ou a corte de Alfonso X Sabio que inspiraron estas zanfonas. Todas las piezas, desde las clavijas, todo el mecanismo interno de las tangentes, la rueda, los puentes. Entonces es un proceso muy largo y muy complejo. Instrumentos con alma galega que cruzan as fronteiras riopratenses pola súa calidade e difunden Galicia polo mundo.